Sí, sí. Porque si no, no vemos a presentación. Si da curva de rebordar, se acorda. Aí teño unha resposta. É o que cometería que tiredes, Até de Lisboa. Ven con campaña. ¿Qué alcalde? Con campaña. Esto de tuyo es un nivel. Bueno, impone. Cuando quieran. ¿Sí? Hola, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Nada, se vos parece, vamos a empezar ca presentación de Riba de Louro, vamos a facer dúas. Este proxecto chamase Mellora da Seguridade Viaria na Estrada Provincial EP 2502 Terquido Riba de Louro, dende o PK 1 máis 950 ata o PK 2 máis 150, no Concello de Xuño. Vamos a facer unha pequena análisis inicial do estado actual da zona. Actualmente hai unha inseguridade peonil, porque realmente a nosa estrada provincial pasa polo centro cultural. Non sei se podría quitar a mascarilla. Sí. Porque non son capaz de respirar. A nosa estrada provincial pasa polo Centro Cultural de Riba de Louro, pola iglesia de Santa Comba, polo cemiterio. Temos tamén eses equipamentos socioculturales son os que aparecen nesta imaxe. Temos tamén o Camiño de Santiago, que pasa, que sería este azul, que vemos na imaxe de arriba o estado das beirarrúas, como están as baldosas levantadas, o ancho da mesma é insuficiente. E temos pequenos desniveles que provoca caídas, non? Tamén temos esa falta de itinerarios peonis. E temos deficientes en servicios urbanos, estreitamentos puntuales, curvas moi cerradas, radios de xiro inadecuados. Polo que surxe a actuación que presentamos a continuación. O primeiro que analizamos é que eses equipamentos, eses espacios públicos, necesitaban de ser valorizados, é dicir, implementados mediante unha zona de convivencia nacional na que os peóns as persoas poden ir á igrexa, poden ir ao centro cultural sintiéndose seguros. Para iso creamos ese itinerario alternativo, esa parte de arriba. Nos, para poder entrar a actuar na nosa estrada provincial, temos que adecentar primeiro o camiño municipal, facer que ese desvío que se vai a producir cos coches e cos camións poida ser de forma adecuada, polo que traballamos na parcela de abaixo e na de arriba, aumentando o radio de xiro. Integramos eses elementos socioculturales e prohibimos, neste caso, só o acceso a zona de aparcamentos, vehículos, para que a xente poida ir á igrexa, ao cemiterio. Por suposto que hai acceso aos vehículos para ir a aparcar, pero posteriormente será desvío pola carretera municipal. Con estas señalizacións, con volardos, marcamos atención, prioridade peatonal. E facemos esta mellora tamén dos servicios de alumbrado, de telecomunicacións, e de pavimentos. Traballamos con pedras transversales e con formigón para, neste caso, nesta zona verde que vemos aí, facer unha zona de lecer tamén para as persoas e que poidan interactuar e moverse nos diferentes centros culturais unha vez aparcan o seu vehículo onde actualmente está o aparcamento. Esa senda peatonal, aquí a Camiño de Santiago, vai ter mínimo un ancho de 2,5 con un CAD que divida, un elemento separador que divida entre o asfalto e a zona peatonal, mellorando o acceso aos peregrinos e os veciños que vayan máis seguros pola zona que estamos falando de beirarrúa que construímos polo camiño municipal. A maiores facemos a renovación do firme da estrada e, como comentamos, melloramos dúas curvas para que os vehículos teñan un maior acceso. E colocamos 2 pasos de peóns sobreelevados para reducir así a velocidade. En canto a zona de convivencia, a zona da igrexa, do centro cultural, vai ser todo ao mesmo nivel, vai ser con prioridade peatonal, e neste caso tendes aí a sección do que sería un tráfico compartido. O vehículo pode entrar, pode ir ao cemiterio, pode ir aos veciños a aparcar, pero sempre a prioridade vai ser peatonal. Esta zona de convivencia ten unha longitude de 170 metros e este sería unha imaxe
doutra obra na que se pode ver o que son as zonas de convivencia, o que é ter todo o mismo nivel, os pavimentos nosos serán diferentes, tendrán pedra, tendrán formigón, pero sí que o mismo nivel xera esa seguridade de non ter escalóns, e esa seguridade de o peón e a prioridade. Serían imaxes dun exemplo de unha obra realizada con estilo similar, non? Esta, tal como comentamos, necesitamos a cesión, a expropiación de dúas parcelas, en total son 103 metros cuadrados, e o valor da expropiación está en torno a 1.400 euros. A financiación é o 70% Diputación de Pontevedra, 30% Concello de Tui, e o orzamento base de licitación IVA incluído son 468.243,90 euros. Se vos parece, pasamos a Rebordáns, facemos as dúas presentacións unha detrás da outra. Esta sería, nada, un proxecto máis pequeniño, pero moi importante nesta zona, que é a mellora da seguridade viaria e mobilidade peonil na EP 3001, dende o PK 1 máis 290 ata 1 máis 445 en Rebordáns. Aí nesa imaxe podemos ver o estado actual, fixemos unha imaxe un pelín máis en perspectiva, onde se pode ver que vimos de beirarrúas existentes polo marxe esquerdo e polo marxe dereito, pero xusto a curva de Rebordáns non ten beirarrúas. O que ten é unhas franxas como de que non chegan a 1 metro de cor amarela para intentar que os peóns vayan por aí, pero é moi inseguro e realmente a curva é moi cerrada, non? Por tanto, temos unha falta de espacios seguros para os peóns. A plataforma é estreita e con visibilidade reducida. Vemos como a acera morre nunha vivenda, entón non temos continuidade para o tránsito peonil. E temos deficiencias en iluminación e sinalización, algo moi importante para que os peóns se sintan seguros e poder ir dunha beirarrúa a outra, que estén iluminados e que realmente o tránsito peonil se sinta seguro. Esta é a actuación, unha actuación non é moi larga, ten poucos metros realmente, pero moi importante, na que inicialmente que facemos a conexión dunha beirarrúa ca outra beirarrúa. Para iso colocamos 2 reductores físicos de velocidade ao inicio e final, polo tanto xa obligamos a ir a 30 km por hora, e a maiores conectamos esas beirarrúas cunha senda de 2,5 metros de ancho. Tamén melloramos esa sinalización e iluminación, nacen a nova iluminación nos pasos de peóns e levámola pola zona da senda. E melloramos os servicios urbanos, vamos a canalizar teleco fenosa e telefónica. Todo isto levase a cabo gracias á cesión de terreos, tanto na curva aumentamos bastante o radio, porque temos que ceder, temos cesión de terreos, temos aí o desmonte desa parcela, e tamén polo outro marxe, tamén temos a cesión desa vivenda. Polo que se ven afectadas, que nos vamos a reconstruir e deixar todo realmente terminado gracias á cesión das dúas parcelas dos vecinos. Esas dúas edificacións afectadas son as que vemos antes, e este sería un exemplo de como quedará. É dicir, outra obra que fixemos nos en Diputación, pero podrá ser este estilo, é dicir, veremos logo o cor da senda, pero realmente faremos unha senda de 2,50 metros de ancho, separaremos as liñas de electricidade e telecomunicacións e faremos o reforzo do fin existente, reducindo a velocidade cos elementos rectores físicos de velocidade, neste caso GPS, pasos de peóns sobrelevados, e a colocación das 5 luminarias que comentaba anteriormente. Tal e como falamos, este proxecto necesita cesión de terreos, son en total 2 parcelas, en torno a 312 metros cuadrados, postas a disposición polo Concello, a Diputación de Pontevedra. A financiación deste proxecto é 80% Diputación de Pontevedra, 20% Concello de Tui. E o orzamento base de licitación con IVA incluído son 138.499,88 euros. Gracias. Bueno, boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, pois daros a benvida á Casa do Concello, os compañeros e compañeras da corporación e os representantes veciñais da parroquia de Ribadelouro e tamén de Rebordáns. Bueno, se veñes a presentar 2 proxectos que xa se están tramitando nestes momentos e que esperemos que se poidan licitar en breve para poder executar.
e que forman parte da unha planificación inicial do Goberno na que xa na legislatura anterior, no ano 2015, dentro das estradas provinciais, había unha serie de cuestións que nos teñamos que correxir e teñamos que mellorar. Afortunadamente, cambia moito a sensibilidade da Diputación en canto ao tratamento da seguridade das estradas da súa competencia e, polo tanto, eso nos axudou moito. Na anterior legislatura nos priorizamos humanizar a estrada que vai de Caldelas a Salceda, no tramo de Tui. É unha estrada que ademais ten dúas bifurcacións. Era unha auténtica autopista, había moitísimas queixas veciñais pola densidade de tráfico que tiña, ademais pola velocidade que se alcanzaba nesa carretera, e, polo tanto, se fixo unha labor de humanización, se investiron, creo que preto de 600.000 euros naquela actuación, humanizouse esa estrada e convertiuse unha carretera nunha rúa. Hoxe unha rúa donde se estreitaron os carrís de circulación, se fixeron reductores de velocidade, pasos elevados, e se fixe unha senda peonil pola que poden pasar con total tranquilidade o conxunto dos veciños e das veciñas. Nesta segunda legislatura, o que dentro das actuacións que nos entendíamos prioritarias daquelas estradas que eran competencia da Diputación, había 4 actuacións que nos parecían prioritarísimas. Dúas as que acabamos de presentar, unha en Ribadeleiro, porque entendíamos que non tiña sentido a situación que se vivía nesa parroquia, onde había unha estrada que ademais estaba bifurcada cunha circunvalación e que os coches seguiran pasando sin ningún tipo de control por diante do centro cultural, por diante da igrexa, por diante do cementerio, cando había a posibilidade de desvialos por arriba e humanizar ese entorno central, para que a xente poida ir con total tranquilidade e poda disfrutar dese espacio cando vai ao centro cultural, cando vai á iglesia ou cando vai ao cemiterio ou cando ali se celebra calquera actuación. Esta semana pasada recordades que hubo ali a celebración da festa ou dos actos da festa parroquial e, hai que pôr unhas vallas, cortar a carretera, eso xa non é, obviamente, xa non é nos tempos que corren, eso xa non é asumible e, polo tanto, priorizamos esa actuación para levar a cabo dentro dese ámbito diario que é competencia da Diputación. E despois outra actuación que realmente é un anacronismo histórico, é dicir, esa carretera que une Rebordans, precisamente, que é a carretera que despois enlaza con Ribadeleiro, e esa curva onde ademais aquí hai un concelleiro que fai anos esnafrou ali contra aquel penedo. Esa curva famosa onde hai un penedo que hai unha situación de inseguridade total. Repito, un anacronismo, non ten sentido haber feito esa carretera e deixar ese penasco no medio da carretera, producindo unha grave inseguridade tanto para os peóns como para os vehículos. Entendíamos que era outra actuación prioritaria, de acordo? E, polo tanto, eu agradezo á Presidenta da Diputación hoxe a súa presencia, pero ademais para plasmar un compromiso que se adquiriu no seu momento. E, polo tanto, agradecer o compromiso da Diputación con este Concello e tamén teño que dicilo, agradecer ao conxunto dos compañeiros e das compañeras da Corporación porque estas obras se cofinancian con diñeiro municipal e hubo unha total unanimidade dos grupos da Corporación para habilitar crédito e poder executar estas obras, de acordo? Eso creo que tamén é de xustiza recoñecer. E despois, dentro de outras dúas obras que temos as memorias feitas, que tamén afectan a viales da Diputación, aínda que temos unha competencia compartida, porque o vial da Diputación chega a un punto e despois sigue un vial municipal. Estou falando de Malvas e de Pesegueiro. Temos as memorias de humanización preparadas e no seu momento entablaremos as negociacións para poder tamén sacar eses 2 proxectos adiante de humanización desos 2 espacios. E isto creo que tamén é importante pôr en valor que cando falamos de humanización sempre estamos falando dos cascos urbanos, da inversión que só se humanizan cascos urbanos, e eu creo que é fundamental empezar a humanizar aqueles lugares emblemáticos das parroquias, onde concurren máis veciños, lugares que ademais teñen un valor moitas veces etnolóxico e patrimonial importante e que están nunha situación de certo desleixo e, polo tanto, a prioridade do Goberno é compatibilizar as humanizacións que se están levando a cabo no casco urbano, facelo tamén nas parroquias. Este ano toca estas, outro ano tocará e outras, e tampouco ese día que se abandona o rural, ni moitísimo menos. Ademais, eu creo que cos números da Diputación en riba da mesa, polo menos hasta este plan Concellos
do 2021, donde sí que as obras se van a centrar sobre todo no ámbito urbano, os anos anteriores sí que é certo que hubo un maior peso inversor no rural que non no casco, non só en materia diaria, sino tamén nos equipamentos que tedes nas distintas parroquias. E, polo tanto, por reiterar o agradecemento, Presidenta, e agora xa lle cedo a palabra, Presidenta. Moitas gracias. Bueno, alcalde, veciñas e veciños, concelleiras e concelleiros, en primeiro lugar quero comenzar dándolle as gracias a Andrea Otero, que é a técnica da Deputación que presentou estas dúas obras e que ademais é unha grande experta en que as obras queden extraordinariamente ben e, polo tanto, gracias por estar aquí esta tarde explicando técnicamente o proxecto. Bueno, eu quería comenzar, voy a quitar tamén a mascarilla, porque falar con mascarilla é unha cousa horrible. Anda, que eu creo que veo para quedar. En inverno nos van a facer que poñamos para non ter gripes, ni COVID, ni nada. Bueno, eu quería comenzar dicíndovos que na Deputación de Pontevedra temos 1.700 kilómetros de vías provinciais. Eso se di moi rápido, pero son 1.700 kilómetros. Atopamos esas vías provinciais nun estado moitas veces lamentable. Noutros moitos, pois, podía estar o firme, aceptable, pero eran vías pensadas para os vehículos e non para as persoas. E nos quixemos cambiar todo ese modelo, non? E, de feito, estamos cambiando de forma radical. Comenzou no anterior mandato o delegado Uxío Benítez con un proxecto no que se fixo un decálogo, unha ordenanza, un modelo claro, onde primeiro están os peóns, logo están os ciclables, logo está o transporte público e, por último, o transporte privado, baseado nos principios de seguridade viaria, mobilidade sostible e amable e de recuperación do espacio público para o uso das persoas. Ata fai moi pouco tempo, e ainda agora hai administracións que o fan así, e todo o que invisten en infraestructuras o fan pensando nos vehículos, nos coches, e nos consideramos que eso é intolerable. Primeiro, porque non xenera calidade de vida para as persoas, porque non permite que aquilo que é noso, porque o espacio público é noso e das persoas poda ser usado. Ademais, cando se fan este tipo de actuacións, ocurren cousas, é imposible que se poidan facer actividades culturais, festas ou calquera tipo de actividade humana, deportiva, en espacios onde os reyes son os vehículos, porque o que facemos os seres humanos é alonsarnos deses espacios para manter a nosa seguridade. Por lo tanto, ese proxecto que comenzamos xa a finais do 2015, cando comenzamos a gobernar, agora está claramente implantado. Pero, ademais deso, está comprobado o cambio e a transformación radical que se produce. Non soamente na seguridade, na mobilidade, na sustentabilidade, na reducción de CO2, por lo tanto, en ter un mellor medio ambiente, senón na calidade de vida das persoas, que é o máis relevante. Cando se fan estas actuacións, como contaba Andrea, e hai unha plataforma única donde é evidente para calqueira persoa que ese é un espacio para as persoas, todo cambia. Tamén a xente que pode convivir o paso de vehículos xa sabe que non son os protagonistas dese espacio, que son os peóns e as peoas, e, polo tanto, que teñen que ir con cuidado, que teñen que ir con prudencia e que ese espacio está pensado para protexer
as persoas e para que as persoas podan disfrutar dese espacio. E así están pensados estes dous proxectos, non? E é moi fácil ver o cambio, é subir nun coche e ir a algunhas das actuacións que xa temos feito, non? Porque eu sempre o digo, cando ti pretendes cambiar os modelos, non? De un modelo de vehículo rei a un modelo persoas reinas, pois a xente en principio dice, e isto funcionará? Pois eu sempre animo a que se vaya a ver outras obras que fixemos para que se observe como o cambio mellora moito, pero mellora moito. E ademais, repito, pasan cousas cando isto se fai así, mellora todo, non? E, polo tanto, o alcalde, como con todos os concellos, nos sentamos a analizar cales son as vías provinciais que pasan por cada un dos territorios, en este caso en Tui, e nós somos moi respetuosos e moi respetuosos cos gobernos locais, porque son os que gobernan, son os que lesiu a xente de cada un dos concellos e son os que nos dicen, pois, bueno, hai estas 10 acción, estas 10 infraestructuras que hai que mellorar, nas que hai que actuar, pero este é o orden de prioridade, non foi co que fixemos co alcalde de Tui, co goberno de Tui. E agora irán estas dous e logo irán máis, non? Comenzamos de 2015 pois a investir en moitas das zonas, non? De Tui, porque queremos levar este modelo a todas esas infraestructuras, e o temos claro, e o temos planificado, e está todo cuantificado e con un calendario, por lo tanto, hoxe presentamos estas dúas. Ademais, lle viña dicindo o alcalde que xa comenzan a publicarse no boletín oficial do Estado os recursos dos fondos europeos de os Next Generation. Últimamente non decimos nada máis que palabras, todos son palabras, non? Eses fondos que van a permitir que o mundo local podamos tamén facer transformacións. E eu viña agora lendo, non? Algúnas desas órdenes e decretos seguramente nos vai a permitir actuar en máis sitios, en menos tempo, porque imos ter máis recursos, non? O digo para que os estades aquí veciños das zonas onde imos actuar, pero para que saiban todos os veciños de Tui que imos actuar en todas as formas. O que é certo é que temos 1.700 kilómetros e que é imposible facer esa grande transformación que queremos facer dun golpe, o sea, os recursos son os que son, non? Eu creo que van a quedar realmente moi ben estas dúas actuacións, moi ben, van a dar moita seguridade, pero ademais tamén estéticamente, que non é menor, porque os seres humanos vivimos sempre nun espacio. O sea, cada día nos levantamos nunha casa, imos a comer a esa casa, imos a cenar, a dormir a esa casa, e está nun espacio público, está nunha rúa, está nun espacio de convivencia, non? Por lo tanto, tamén temos dereito a que as obras tamén queden a nivel estético ben, é dicir, que todas esas zonas onde actuamos melloren tamén moito a calidade de vida da xente, non? Así que para nós é unha obriga, non? Vimos aquí a explicar, porque tamén creemos que a xente que vos representamos, non? Na teoría, as políticas e os políticos representamos ao povo, pois temos que vir a contarlle, non? A xente que vamos a facer, por que o facemos así, porque creemos que este é o modelo. E eu agradezo moito ao alcalde que teñas convocado a corporación, aos diferentes grupos políticos. Eso tamén é outra forma de facer as cousas que eu agradezo moito, e sobre todo a veciñanza e a xente que representa a veciñanza para que coñezan o que imos a facer. Andrea, non sei se vas a ser a directora destas obras, sí, pois Andrea va a ser a directora de estas obras, e ten outra cousa tamén extraordinario que eu teño que agradecer ás equipas da Deputación de Pontevedra, e que escoita moito, que está atenta
e que ten capacidade, non? Para a medida que as obras se vayan facendo, se van acontecendo feitos, porque a veces pasan cousas que non tes previstas nin pensadas cando inicias, pois tamén tedes aí a unha persoa con capacidade de escoita para poder analizar, ver, que eu estou segura que non, que vai a ir extraordinariamente todo, pero bueno, eso pode acontecer. E tamén é bo ter a unha persoa coa que se poida falar, non? E se poida ver como van evolucionando esas obras. Tan pronto se teña feito a expropiación nun caso, iniciaremos, por tanto, agora nos imos xa a comenzar con todo o procedimento. Tamén vos teño que decir, porque a veces non lle contamos a xente, e é bo que lle contemos. O procedimento administrativo non só é longo, senón que é insoportable. Entón, ti tens que pasar por todo, non? É dicir, ti tens que aprobar un proxecto. Unha vez que aprobas o proxecto, ten que levar o convenio o Concello, a Deputación, a Xunta de Goberno. Cando todo iso está feito, pois hai que sacar a licitación o proxecto. Ten un prazo de tempo para sacar a licitación. Cando xa está licitado, se presentan empresas. Algúnas, pois non presentan ben as cousas e presentan baixas temerarias que dices ti, é imposible que se poida facer esta obra por estos cartos, porque nós analizamos o que costan as obras, sacamos polo que creemos que costan. Entonces, temos que decirlle, justifique vostede esta baixa, porque creemos que asetos máis tempo para que justifiquen. Logo a justifican e seguimos dicindo, pois parece que non. Pois vale, que ocorre? Que temos que facer un procedimento para decir que esa baixa non admitimos e que en lugar de 15 empresas só quedan 10. Cando xa quedan 10 hai que abrir un sobre A, e logo un sobre B, e logo un sobre C. Hai que analizalos e cando xa está analizado xa adxudica. Unha vez que está adxudicado hai que firmar coa empresa adxudicataria, é dicir, que é un lío. O sea, que entendades que nós imos a ir con todos os plazos a 1000 para que sexan o menores posibles, pero que hai uns que temos que cumprir porque nos obriga a lei. E tamén eu creo que ademais a xente debe saber como funciona isto. Eu son das que estou todo o día dicindo que no noso país, en todos os países democráticos, hai que modificar o procedimento administrativo para que polo menos ese máis breve. Non pode ser que leve máis tempo e acabar a obra que ter os recursos para poder facela. Non pode ser, non pode ser que te aprobes en xaneiro un proxecto e que, con moita sorte, moita, igual en decembro algún o poidas ter rematados, que non pode ser. Vos lo digo, bueno, para que tamén saibades que isto ahora leva un procedimento, pero que vamos a ir o máis rápido posible para que, canto antes, pois podades ter estas dúas obras executadas e podades ver esa transformación e logo virán outras. Así que moitas gracias por estar aquí, por escoitarnos e por permitirme que eu aproveite para contarvos como é a nosa vida, que tamén a veces é bastante complicada. Gracias, Andrea. Se queredes empezar agora algunha cuestión, algunha dúbida que poidades ter, pero simplemente me cabe aclarar no senso de que a obra de Rebordáns vai a ir antes porque hubo cesións voluntarias e, polo tanto, vais a executar antes. A Greva de Lugo ainda estamos co trámite de expropiacións, porque aí sí que hubo que acudir a vía expropiatoria, de acordo? E, pois, tamén aproveitando que está a presidenta, pois tamén aproveito para que anunciabase, non sei se onte ou hoxe, a resolución xa do Plan Ágora. O Plan Ágora é un proxecto que está encaminhado pois a humanización de espacios urbanos importantes, e a Diputación nos vai a financiar a redacción do proxecto de humanización da rúa Augusto González de Sada e Calvo Sotelo, é dicir, todo o que o entorno da Corredeira se vai a humanizar e se vai a facer completamente peonil. Xa temos o anteproxecto, xa temos redactado, xa se enviou ao patrimonio para as autorizacións sectoriais. E no momento que teñamos a conformidade das autorizacións sectoriais, redactaremos o proxecto e executaremos a obra. E tamén agradecerlle á Diputación a sacar o programa REACPON. O programa REACPON pois, tamén outro programa encamiñado a pôr en valor
espacios singulares e emblemáticos dos ámbitos urbanos, e neste caso, pois, o Concello de Tui aspira a unha financiación de preto de 800.000 euros, que o trouxemos outro día a pleno, e tamén teño que agradecer unha vez máis a colaboración do conxunto da corporación, e con cargo a ese programa pois vamos a executar a humanización de Antero Rubín e de Canónigo Baliño. Vamos a peonalizar ese espacio, que ademais é un espacio que é un dos puntos de acceso ao noso casco histórico, que se atopa nunha situación de moito desleixo, Camiño de Santiago tamén, e polo tanto, bueno, pois no afán do goberno, e eu creo que podo falar no conxunto da corporación, de ir traballando pois para mellorar os espacios, xa sexa no ámbito urbano ou no ámbito rural. E, polo tanto, pois, Presidenta, grazas tamén polo apoio do Plan Concellos, que son esas casi 1 millón de euros que nos financia a Diputación todos os anos e que dedicamos a obras no Concello de Tui, de todo ámbito, pois desde todo o que se fai no Concello e que non leva financiación municipal sobre cuestións, sobre ámbitos que son de competencia municipal, se financian a casi súa totalidade pois polos fondos que nos envía a Diputación, e ese millón significa moito. Por lo tanto, pois, grazas, Presidenta, polo apoio. Grazas a todos, reiterar, pola vosa asistencia, e non sei se tedes ahora pois alguna dúbida que plantexar, pois se hai alguna cuestión que podamos aclarar, técnica ou do tipo que sexa, pois estamos a vosa disposición. De acordo, gracias. Sí, Ángel. La obra remodada está sin licitar todavía. Aprobado, pero está sin licitar. Sí. Hay que licitar todavía para poder, y eso el tiempo tarda más o menos.